Bueno, bons días a todos. Son Laura, mestra de Pedagogía Terapéutica do Instituto de Quiroga. O primeiro que teño que decir é que me sinto, estou moi nerviosa, pero ao mesmo tempo sinto-me cómoda porque teño a suerte de que a miña alumna con síndrome de Down está aquí presente, véndome, junto con a súa familia, e, para mí iso é, a verdade, un apoio fundamental. Vou contar un pouco, vou poner voz aos meus compañeros, lógicamente, a nosa experiencia con Ledicia. Levamos 4 anos con ela con nós, está en cuarto de ESO, entonces, xa é territorio conocido, pero ensayo-error. Puxen aí a palabra inclusión. No noso caso, tuvémolo bastante fácil, porque a primaria foi para nós unha axuda moi grande a forma que tiveron de traballar. Entonces, digamos que cando Ledicia chegou, a pelota como que empezou a rodar sola. Costounos, e sigue nos costando, pero traía moi boa base. Entonces, a palabra inclusión no noso centro, a pesar de que falta moito, evidentemente, pero, intentamos levar a cabo cada día. Ledicia non sale da súa aula, evidentemente, Ledicia recibe todos os apoios dentro da aula, sigue quedando profesorado que che di, non sería mellor que Ledicia salir á aula de pedagogía para traballar? Non, podemos traballar dentro. Desde que a temos como alumna, temos unha mestra de audición e linguaxe, e aí sí que, evidentemente, por razóns obvias, Ledicia sai a traballar a articulación, pero é no único momento en que la sai. Por isto facémoslo dentro, millor ou peor, pero facémoslo dentro. Como membro do Departamento de Orientación, teño que decir que, desde a miña humilde opinión, eu considero que un Departamento de Orientación dun centro é a clave, para ben ou para mal. Eu teño sorte, nós temos sorte. Por que? Non porque estemos facendo genial, non, facemos o mellor que podemos, pero traballamos en equipo, traballamos en conxunto. É certo que a mestra de AL ven nova cada ano, pero é certo que a xefa do departamento e eu somos definitivas no centro, a nosa forma de traballar está moi unificada. Entonces, para ela, o que eu faga está ben feito, é que entón é moi fácil, a mí ponenme moi fácil. No que respecto ao equipo directivo, considero que é... Claro, sen a axuda do equipo directivo non podemos facer nada, lógicamente. Pero neste caso, ainda que evidentemente non temos as mesmas opinións, quen ten as mesmas opinións? Pero, temos apoio, temos moito apoio. Entonces, a miña jefa, a Lara, eu tamén somos moi manipuladores, entonces tamén nos intentamos levar por donde consideramos que é o camiño, por lo menos para nós. Pero temos moita sorte porque, xa non é que colabore, sino que é que sempre nos damos o seu apoio. Xa non é colaboración, é facerte sentir ben o que tú estás facendo, non? Vale, o tema do profesorado. Vamos a ver, somos un centro rural, somos un centro que neste momento ten aproximadamente uns 120 alumnos, temos un claustro de 22 profesores e profesoras. Claro, que implica eso? É un centro pequeno, entón, a mitad do claustro somos definitivos e a outra mitad varía nos cada curso. Eso tamén é complicado. En casos así é complicado. Que podo decir? Encontreime de todo, pero repito, teño moita sorte, porque a mí danme o traballo feito, os meus compañeros danme o traballo feito. Non todos o fan a perfección, pero que eu tampouco fago a perfección. Evidentemente, o
o que hoxe me funciona, mañá non me funciona, axúdame moito. Eu trato de axudaros a eles. Chegan, vamos a ver, claro, o profesorado que xa é territorio coñecido, que traballou con Levi durante estes 4 anos, sabe por onde tirar, intenta tirar. O profesorado que chega novo, sempre nos encontramos ca problemática, supoño que pasa igual nos outros centros, de ser moi difícil, eu non son capaz, eu non teño tempo, a ver como fago, intentan, en algúns casos, que o profesorado, que os especialistas do Departamento de Orientación hagamos o traballo, pero acaban tirando. Ao final, a veces o que necesitan é están facendo ben, isto funciona, se isto non nos funciona, pois non pasa nada, cambiámoslo, mañá facemos de outra forma, e ao final, pois, bueno, ela tamén non lo pon fácil, Levi tamén non lo pon moi fácil, porque xa non é que sea unha persona traballadora, que ten os seus días tamén, hai días que nos chulea un pouco, pero Levi é moi conformista, adóranos a todos, entonces o que fagas está ben. Hai que ser realistas tamén, hai que ser moi realistas. Se ela se aburre, evidentemente o seu comportamento non é o correcto, porque se aburre co material que ten diante. Entonces, ese é un reto. Preparar un material adecuado, ter uns recursos adecuados, unha estimulación adecuada é a clave pois para que ela siga o ritmo clase, dentro das súas posibilidades, pero para que ela siga o ritmo. Sempre notas, o sea, chegas a clases nas que é moi complicado traballar porque o material non está adaptado ou non como debería, e chegas a outras nas que devora o material, porque te encanta, porque está ben preparado. Entonces, o ben feito funciona. Con respecto ao grupo clase, Levi leva no seu grupo clase dende que era moi pequeniña, ela está moi acostumbrada a eles están moi acostumbrados a ela. E é certo que os profes, eu a primeira, cando chegou, pensas no de sempre, non? Tem que sentarse adiante, temos que pegar o horario encima da mesa, e logo, o paso do tempo, vas dando conta de que hai alumnos que teñen maior necesidade de estar adiante, máis ca ela. Entón, ela séntese onde se sente, ela está ben, ela está a gusto, ela está tranquila. Os seus compañeros traballan moi ben con ela, no sentido de que ela pasa desapercibida. Que quero dicir con isto? Explícome. Levi utiliza un tono de voz nin alto nin baixo, pero eles están totalmente acostumbrados a ela. Ela está totalmente acostumbrada a que os seus compañeros estén traballando, tendo outro tipo de textos, porque, evidentemente, vamos a ser realistas. O traballo de Levi, o traballo de Levi, o traballo dos compañeros, é o traballo dos compañeros. Por moito que a nos digan que es que coller o currículum de cuarto da ESO e adaptarlo, non é tan sencillo. Pero, bueno, facemos o que podemos. Sí que é certo que intentamos que ela faga os exámenes o mesmo día que os seus compañeros, que ela teña as súas exposicións orais o mesmo día que os seus compañeros. Entón, bueno, do curso pasado, no que respecta a este tema, que, bueno, parece interesante tocar, porque é unha das súas debilidades, non a exposición oral. Ela fai a súa exposición oral os seus compañeros, en parella ou en un grupo, a súa maneira, pero fainas. Por respecto ás asociacións e entidades, bueno, temos moita sorte, tamén estamos aquí, e tamén os quero nombrar, porque de verdad que para mí son un apoio incondicional. E digo para mí porque como PT do centro, contacto moitas veces, teño contacto directo con eles, sobre todo neste momento, no que a orientadora está de baixa por maternidade, entonces, ao ser territorio coñecido, o contacto con a Asociación Down Ourense, Elena e José, fundamentalmente, que están por aquí, é maravilloso.
maravilloso. Da igual que te escribas por WhatsApp, que te escribas, que te mandes un correo, que os chames, que sempre están aí. Sempre están aí, para non ser un apoio fundamental, porque cando te ves perdida, e moitas veces estou moi perdida, e pides unha opinión, e o mellor non a pides porque vai a ser a clave, pero sí que te sientes, bueno, pues, que estás apoiado, que hai outra visión, que hai que probar. O que uno ve é outra persona. Entón, para nós, a asociación Down Ourense é maravillosa. Maravillosa. Nos pertencemos a Lugo, pero Levi é da asociación de Ourense e para min son a clave. Son a clave. O tema da persoa de referencia, eu considero que eu e os meus compañeros, consideramos que é necesaria unha persoa de referencia. Por qué? Porque están as familias, esta asociación, estamos compañeiros tamén no grupo clase, nena non, sempre se enfade e dime, soy chica, non son nena, ten razón, é chica. É moi importante a persoa de referencia, incluso dentro do claustro. A veces pode entenderse iso como abuso, entre comillas, de decir todos de cara a mesma persoa, pero, bueno, eu creo que facendo ben non debería de ser así, sino que te teñan como unha persoa diferente de podes, por favor, decir, facer, para nos funciona moito mellor así. Vale. Vou ir rápida, vamos a ver, estamos en secundario, é moi complicado. Por qué? Porque temos moitas materias, cada materia, é impartida por un profesor diferente, entonces non é fácil. Levamos uns anos que temos bastante sorte porque podemos contar con profesorado con disponibilidade horaria para que entre nas clases a dar apoios. Pero claro, eso tamén implica que hoxe hai matemáticas e entra un profesor, mañá hai matemáticas e entra parte do profesor de materia, Laura, como PT, pasado, entón a coordinación é moito máis complicada, temos que poñer moito da nosa parte para, evidentemente, estar organizados. Pero bueno, sigo dicindo, todo é posible. Importante, o que dicen antes, os materiais. Se queremos que eles traballen, nós temos que responder. Cando un niño se aburre, é por algo. Entón, nós temos que responder. A importancia da disciplina, a veces costa, con ela costanos, porque é moi buena, é moi cariñosa, pero ten que haber unhas normas, evidentemente. E a veces é difícil poner as normas. Non podes ir ao baño, que o outro profesor deixa ir ao baño, entón, unificar criterios. Con isto, pois, o que vos podo decir é que sí se pode, que xa estamos en cuarto de eso, que sí se pode, e que o máis importante é a coordinación da comunidade educativa. Os pais que están sempre aí, que nos axudan, a Asociación Down Ourense, José, Elena, que nos axudan un montón, e o meu claustro que me axuda un montón. Gracias.